A Concellería de Igualdade da Pobra promove dúas accións enmarcadas no Pacto de Estado contra a violencia de xénero, que teñen como principal obxectivo sensibilizar a veciñanza contra esta lacra. É un problema moi serio e un problema sobre o que desde o Departamento de Igualdade, desde a Concellería de Igualdade, pois estamos traballando todo o ano. Estas accións, de feito, o que pretenden é sensibilizar sobre un tema tan importante e, ademais, facer reflexionar a sociedade. A primeira das propostas garda relación co pintado de frases alusivas a algunhas das violencias exercidas contra a muller en varios pasos peonís do casco urbano. Son 4 pasos de cebra, este que se atopa aquí en frente do Liceo, que ten a mensaxe Camiño a casa, quero ser libre, que fai alusión á violencia sexual. Despois podemos atopar na entrada principal da Praza de Abastos a mensaxe a violencia psicolóxica non deixa marcas na pel, que fai referencia, como ben di, a violencia psicolóxica. Situada nos xardíns cara a Praza Segundo Durán, atopamos a mensaxe Coidado, o machismo mata, que fai referencia á violencia física, a violencia máis extrema, que como é o asasinato. E, por último, no paso de cebra situado no acceso á Praza do Migrante, o meu corpo non quere a túa opinión, que fai referencia ao acoso. A outra das accións consiste no impreso de dípticos que permiten facer un test rápido de autodiagnose de se unha muller está a ser víctima de violencia de xénero. Que consta de 10 preguntas para identificar as distintas formas de violencia. Tamén no mesmo folleto se establece se o resultado é positivo, o que se debe facer e os recursos aos que temos que chamar para pedir axuda, tanto como o teléfono de asesoramento xurídico como de atención psicolóxica do Concello, como o email. A parte tamén, se este test de autodiagnose dá negativo, tamén temos que estar alerta por si non algunha ocasión aparecen estes comportamentos e se lle pasa a algunha muller que está próxima a nós. Durante a comparecencia ante os medios, a titular de Igualdade informou de que na Mesa Local de Coordinación Interinstitucional se constatou da existencia dun total de 17 casos activos de violencia de xénero na localidade.